aprobouse un decreto de loito oficial por falecidos a consecuencia da pandemia do COVID-19. Entón, pídenos que todas as atos que se celebren nos concellos, pois se garde un minuto de silencio. Entón, creo que deberíamos guardar un minuto de silencio ahora, antes de nada. Se estades todos de acordo. Moitas gracias a todos por este minuto. Pasamos entonces a esta sesión ordinaria do Pleno da Corporación Municipal convocada para o día de hoxe, mércoles 27 de maio de 2020. Co seguinte orde do día. A primeira parte, que é a parte resolutoria, que sería o primeiro punto, a aprobación se procede da ata da sesión do Pleno do Concello que tivo lugar o 27 de novembro de 2019. Damos ya a palabra ao portavoz de veciños. Boa tarde. Paso a parte de secundar o protocolo de minutos de silencio que acabamos de facer. Quixéramos facer o noso primeiro reconhecemento hoxe, pois, ao igual que as vítimas do COVID-19, pero ter un reconhecemento especial a todos os nosos vecinos. Non se oi. Etapa, porque a parte Non se oi ben. da perda do ser querido, pois parece que é moito máis duro ter que afrontar non só edad, o sea que non podemos compartir, no meu caso, de varios vecinos que coñezo, creo que non podemos compartir, Ahora sí. compartir esos momentos tan difíciles, por tanto, irreversible. Apaga eso. Apagas igual, ¿no? Ya te ha apagado igual. Deixa agora. Vale. Pois é o que eu sepa. Que eu sepa non fixe nada,
Apaga esa, a ver si... Aí ti. Aí está. Perfecto, Sepa que non falemos todos á vez. Ben, pois o que decía o noso recoñecemento, pois eses veciños que perderon a un familiar ou un ser querido, porque, bueno, levaron supoño que o levarían moitísimo máis duro por non poder pois recibir aos veciños. Entonces, para eles o noso primeiro recoñecemento. En canto ás actas, que supoño que xa as aprobaremos a partir desta todas en bloque, o que esperamos é que non se acumulen actas sin aprobar e aprobar as actas no pleno seguinte, porque é difícil hasta acordarse de todos os puntos que se debatiron. Precisamente, aquí eu creo que na ata nesa primeira ata había unha moción sobre o transporte metropolitano que ao final creo que se retirara do... É probable, sí. Entón, aquí realmente na ata non aparece, o sea, Aparece a moción, pero non aparece que se retirou, nin que non se retirou, non aparece desflexado nada. Entón, creo que se debería fazer constar que esa moción foi retirada por o grupo de... Sí. O sea, o único que vimos así de... En canto ás atas, despois as outras en principio creo que estaba máis ou menos o que se aconteceu en cada unha das... Si, eu revisei nas todas e só vin eso na acta do... Na acta do... Non, están encendidos todos. Do 27 de... Na acta do 27 de novembro aparece recollida a moción do transporte público metropolitano presentada polo grupo de veciños. Aparece transcrita, pero non aparece nin se someteu a votación ou non, non aparece sobre todo que foi retirada. Entonces, bueno, creo que procede aprobar a acta corrixindo esa salvedade, non? Exactamente, debateuse, pero ao final decidiuse retirar do día. Eu creo que despois os seguintes puntos, o punto número 2, que sería a ata da aprobación da ata de sesión do pleno do Concello que tivo lugar o 17 de decembro do 19, a que tuvo lugar o 29 de xaneiro de 2020, a do 25 de xaneiro de 2020 e a do 10 de marzo de 2020. Creo que nós estuvamos revisando, creo que están acorde ao que aconteceu. Entón creo que por parte do Grupo Popular non temos ninguna alegación, e non sei vos, Entón creo que podemos aprobar xa de golpe estes 5 primeiros puntos que son das atas anteriores e quedarían aprobados. Despois o punto número 6 entonces, que sería a aprobación da participación do Concello de Boqueixón no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, POS máis adicional 1/2020 da Deputación Provincial da Coruña, para o financiamento de gastos sociais extraordinarios derivados do COVID-19. Doulle paso a palabra ao secretario que explica esta proposta. O acordo que se propón adoptar é a participación no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, POS Plus adicional 1/2020, da Diputación Provincial da Coruña para o financiamento de gastos sociais extraordinarios derivados do COVID-19, con cargo a parte do superávit de operacións non financeiras 2019 da Diputación. Se declara coñecer e aceptar as bases na súa totalidade e solicitar a aplicación da chega provincial asignada aos gastos sociais que se detallan por unha cantidade de 35.844,36 euros. Os gastos sociais que se solicitan son: reforzo dos servicios de proximidade de carácter domiciliario para garantir os coidados, o apoio, a vinculación a contorna, a seguridade e a alimentación, especialmente os dirixidos a persoas maiores con discapacidade ou en situación de dependencia, por un importe de previsión de gastos de 5.000 euros. Tamén adquisición de medios de prevención, EPIs, por un importe de previsión de gastos de 15.000 euros. Ampliación da dotación das partidas destinadas a garantir ingresos suficientes ás familias para asegurar a cobertura das súas necesidades básicas, xa sexan estas de urxencia ou de inserción, por un importe de 12.000 euros. E, por último, outros gastos imprescindibles e urxentes para atender a persoas especialmente vulnerables con motivo desta crise,
que sexan debidamente justificadas por un importe de 3.844,36 euros e facultas a sí mesmo o Alcaldía para todo o relacionado coa tramitación e xestión deste acordo e o correspondente expediente. Esta previsión de gastos realmente se fixo así a instancia da traballadora social e realmente son gastos que se van non teñen por que coincidir exactamente con estas cantidades porque poderánse incluso modificar, o sea, mover partidas dunha mellor, se non fa falta tantos EPIs, por a mellor metelo máis a cubrir gastos de garantía, o sea, de necesidades básicas, o sea, realmente serían está previsto que a Diputación prevé con isto que os gastos que se poidan, digamos, intercambiar de unha partida para outra para poder, sempre cando sea justificado, que se van a dedicar a este tipo de as causas, ou sea, os efectos do COVID-19. Ten a palabra o portavoz Ben, de gracias. Veciños. Nos vamos a dar apoio a este punto. Sabemos de que hai un traballo previo do traballador social e sempre cando se fagan os gastos pois en función dos criterios técnicos da traballadora social nós non temos moito máis que engadir. Realmente que apoiamos a iniciativa. Ten a palabra entonces agora o portavoz do Grupo Popular. Moi ben. Bueno, eu antes de nada, pois quería que en nome do Partido Popular sumarnos ao recoñecemento que fixo Xavier na súa primeira intervención a aquelas familias que perderon que sufriron a perda de familiares durante este estado de confinamento e que non poideron ser acompañadas na súa despedida por todos nós. E tamén quería aproveitar, pois, dado que é o primeiro pleno no que está o novo secretario titular de Boqueixón, bueno, pois para darlle a benvida e desearlle todo tipo de sortes aquí en Boqueixón. E con respecto a este punto, bueno, pois como xa dixo o alcalde, esta proposta está elaborada en base a criterios técnicos dos servicios da traballadora social, dos servicios sociais do Concello. Tampouco temos nada máis que aportar e despois certificarase pois en función tamén das necesidades que van xurdindo ao longo do ano. Bueno, pues creo que votamos, creo que xa non fai falta votar, creo que damos todo o noso apoio, todos creo que apróbase por unanimidade este punto. Punto número 7, a aprobación da participación do Concello de Boqueixón no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos POS máis adicional 2/2020 da Diputación Provincial da Coruña. Fai a proposta o señor secretario. Proponse adoptar o seguinte acordo: participar no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos Plus Adicional 2/2020, da Diputación Provincial, cuyas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, e solicitar a aplicación da chega provincial aos exceptos que se indican a continuación, única e exclusivamente a financiación de gastos correntes por un importe de 134.416,35 euros. Asimismo, se declara que o Concello non é de aplicación neste caso porque non é gasto corriente, porque é gasto corriente non investimento, a declaración da disponibilidade dos terrenos, non hai achega municipal co cal non hai que comprometerse. Por último, autorizar a Diputación a ter as certificacións da Agencia Estatal de Administración Tributaria e de Seguridade Social nas que se acredite que o Concello está corrente das súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social e facultar expresamente a Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión deste acordo e correspondente expediente. E a proposta da Alcaldía faise incluir toda a partida esta como gasto corriente, porque evidentemente agora estamos nun momento en que está elaborando os orzamentos do 2020, entón realmente é máis podería ser máis factible incorporar isto como gasto corriente e despois de dedicar as partidas que se poidan dedicar do que é dos orzamentos, digamos, ordinario, pois o mellor para distintas obras que se poidan acometer. Entonces así teríamos xa un marxen un poquinho máis amplio para poder cubrir os gastos do exercicio. Ten a palabra o portavoz de Veciños. Ben, non sou igual que no punto anterior, vamos a dar o apoio á iniciativa.
Si concordamos en que nos tempos nos que estamos, pois sí que hai que deixar disponibilidade aos gastos correntes, sempre cando se entendan gastos correntes como investimento social e non tanto o investimento en piche como se ven facendo últimamente, aínda que sabedes que somos críticos pois coa selección e coa forma de gastar os cartos da Diputación. Nestes momentos non queremos entrar na crispación e se o vemos positivo de poder dotarnos de cartos que poidan realmente redundar no beneficio dos cidadáns, sobre todo dos cidadáns máis vulnerables nesta situación e os que xa estaban na situación de vulnerabilidade antes. Polo tanto, tanto a primeira partida para servicios sociais como este de gastos correntes non significa o noso apoio a que apoiemos despois a forma que vostedes van a distribuir os cartos. Estaremos atentos para facer as críticas e as aportacións oportunas. Agora a palabra ao portavoz do Grupo Popular. Pois nós tampouco temos nada máis que engadir. Xa explicou o alcalde e o secretario o contido da proposta a aprobar. Entón, tamén se pode decir que se aprobou por unanimidade esta proposta. Punto número 8, aprobación da adhesión á Asociación Camiño Xeración Nós. Esta proposta é a seguinte: en novembro de 2019, por parte do alcalde do Concello de Irixo, se nos convocou unha reunión, unha xuntanza aos concellos por os cales discurriu un camiño, unha viaxe que protagonizaron uns membros da Xeración Nós, que saíron de Ourense, fixeron non é unha peregrinación, senón era un camiño, un viaxe cultural, pasando por distintos concellos, visitaron o Pico Sacro. Aquí no Pico Sacro fixeron unha visita, estuveron aí consultándose con outro grupo de xente que viña de Santiago, que estaban esperando aí, fixeron unha merenda, e entón depois continuaron hasta Santiago. Entón, este viaxe pasou por os concellos de Ourense, Amoeiro, Maside, Carballiño, O Irixo, Lalín, Silleda, A Estrada, Vedra, Boqueixón e depois remata evidentemente en Santiago. Entón, xuntámonos nesta reunión, se convocou para tratar de impulsar este camiño como camiño cultural, non como unha vía de peregrinación nova, porque evidentemente tantos camiños de peregrinación creo que son demasiados. Entón, este realmente é unha especie de camiño cultural para que outra forma de facer, digamos, turismo, tratamos entonces con isto de que a xente coñece tamén, siga coñecendo máis o Pico Sacro, todo que sea unha forma tamén, unha forma distinta de visitalo. Entón, por eso se fai esta proposta de incorporarse a esta asociación que se chama así, Asociación Camiño de Xeración Nós. Entón, firmáronse a acta de fundación o 21 de decembro de 2019, e aprobaron os estatutos. Supoño que no seu momento habrá, isto conlevará unha cuota, digamos, anual por ser socio, entendemos que serán sobre 500 euros, no momento non está especificado, no momento en que se poña, digamos, un poquinho a traballar esta fundación. Paso entón sobre a palabra, por eso propónse a aprobación da adhesión a esta asociación. Paso a palabra ao señor portavoz de veciños de Boqueixón. Ben, nós tamén vamos a dar apoio a este punto, xa estamos apoiadores. Un par de cousas. Supoño que terá que ver o camiño cultural este da Xeración Nós cas fotos que se conservan de Castelao no Pico Sacro, non debe ser... Son distintas. O Castelao estuvo antes no Pico Sacro que antes desta visita. Estes visitaron. O Castelao foi no 2000, digo, no 1924, 24 ou 29, agora sí que... Creo que 24. Sí. Esta foi no 26. Foi no posterior. Vale, encontráronse aí no Pico Sacro precisamente porque sabían que aí isto era Castelao. Entón, realmente fixeron ese camiño, fixeron aí un encontro entre os que viñan de Ourense e a xente que saleu á espera de Santiago para fazer a merenda, pois encontráronse aí no Pico Sacro precisamente por un motivo de que aí isto era Castelao.
E nós vamos a apoialo, pero tamén vamos a recordar ao Concello que a Federación de Asociacións Culturais de Galicia leva celebrando no Alto do Pico Sacro o sábado anterior ao 25 de xullo pois un acto do Alba de Gloria, onde se leu o Alba de Gloria arriba, onde se rememora precisamente pois a viaxe que fixera daquela Castelao e que se conservan fotos antigas co que fora alcalde, non sei se José me pode correxir, creo que estaba Sinde que fora alcalde do Concello de Boqueixón na foto. Nesa época posiblemente, sí. Quen que irades está na... Eu vin algunha foto, existen documentos gráficos, aparte estuveron na casa do indiano, que era a casa de Tucho, non, do Tranquilo. Do Tranquilo. Ali se xuntou esa xente, isto foi no 24. E creo que o Concello de Boqueixón debería apoiar e incentivar tamén este tipo de actos, porque no fondo o que estamos dando unha proxección a todo Galicia pois da importancia que ten o Pico Sacro. E aparte de ter unha importancia lendaria e de vinculación coa Ruta Xacobea, tamén ten outras vinculacións culturais máis cívicas e menos religiosas, se queremos decilo así, que son interesantes para a promoción cultural. Por eso apoiamos isto e tamén instamos ao Concello a que apoie outras iniciativas que veñen de outro tipo de asociacións. Perfecto. Ten agora a palabra o portavoz do Grupo Popular. Por parte do Partido Popular non temos nada máis que añadir. Apoiamos, lóxicamente, esta proposta e recollemos a proposta do Grupo de Veciños da Federación de Asociacións de Galicia. Moi ben, porque tamén se aproba este punto por unanimidade. O que sí que iba a decir e puntualizei, botase de menos que só nos veñan aquí os estatutos da asociación e non a pequena reseña histórica, porque me parece moito máis importante que incluso Sí, de verdade que este punto se tiñe que estar feito, non sei, rollo do... hai varios meses tiña que estar ido a pleno por casi por incomparecencia da persona que tiña que haber feito neste caso os plenos, que non era moi partidaria de meter cousas nos plenos e sempre todo a última hora non saiu. Entón, tiña algunha referencia, tiña algunha documentación que se nos poden pasala durante a semana aos correos electrónicos. Sí, sempre. De todas formas damos o apoio igual. Moi ben, pois eso. Pasamos entón ao punto número 9, que é a aprobación modificación de crédito 1/2020. Ten a palabra o señor secretario. Se propón a adopción do seguinte acordo: aprobar o expediente de modificación de créditos e serán nas partidas de gastos correspondente importe tal como a continuación se detalla. Con cargo ao superávit do 2017, partida 342-61902, estado de gastos outras inversións, importe 26.509 euros. E B, con cargo a transferencias de aplicación 870 do orzamento por importe de 26.500 euros, partida 860.00, estado de ingresos outras inversións, importe 26.500,09 euros. En segundo lugar, publicar este acordo no Boletín Oficial da provincia, no tabuleiro de edictos e na página web municipal durante 15 días aos efectos de presentacións de posibles reclamacións e considerar este acordo definitivo no caso non presentarse ditas reclamacións. Esta modificación de crédito ben porque, vamos a ver, no ano correspondente do ano 2017 se fixo un proxecto que era a mellora das pistas polideportivas no Concello de Boqueixón, fixese un contrato de 80.593,37 euros. Adjudicouse a empresa Z Contratas por un total de 59.969,52. Esta empresa fixo o seu traballo, unha primeira certificación con importe de 11.561,32 euros e unha segunda certificación con importe de 21.908,11, que se abonaron totalmente na anualidade de 2019. Pero así, a última factura, por, digamos, había discrepancias entre a intervención e o equipo do goberno, pois esa factura foi quedando e hasta o ano 2019-2020 non se pudo pagar. Entonces, ao facer o peche dun exercicio e ensinar outro, pois realmente para poder facer este pago, pois houve que realmente facer esta modificación de crédito. Ten a palabra o portavoz de Veciños. Ben, existía consignación para isto no 2019? Digo, por iso,
non o sei. A ver, É unha pregunta era o, esta sin malicia. era o remanente de 2017, fixérase do proxecto, non era este de pistas polideportivos, isto era de señalización, de pintado de pistas e todo eso. Pero realmente estaba xerado, se tiña que haberse feito no 2018 esas restriccións de crédito ou esa tal, e traspasadas do 2019, non sei tal, creo que non as arrastraron, entón justamente agora no 2019 quere facer o pago, por non había partida suficiente para, cando realmente debería habela, porque o remanente estaba aí, non creo, a parte fixa no seu proxecto porque estaba aprobados esas inversións. Creo que foron algún problema, digamos, a nivel contable de pasar dun exercicio para outro, non se xerou ben os remanentes. Sigue. Ben, non sei se falo. Ben, non se debe ser a primeira vez que nunha modificación de crédito nos vamos a abster, xa vamos a dar un paso. Aínda que en condicións normais, que estamos en unhas condicións bastante extraordinarias, e eu creo que a forma de gobernar creo que vai a cambiar a partir destes tempos, e a forma de facer a oposición eu creo que tamén ten que cambiar. Entonces, o que nos propuxemos como grupo foi non fomentar a crispación, sobre todo neste tempo, pero si baixo certas condicións. E esta é si queremos facer un kit. Nesta queremos facer unha chamada de atención. Neste mandato aprobouse unha terceira dedicación exclusiva para facer que é o concelleiro de Facenda, porque iba a facer un traballo. E estamos é verdad que pasou o que pasou, pero estamos casi a mes de xuño, non temos orzamentos deste ano. Polo tanto, existe unha falta de traballo ou falta de interese en telos aprobados, non temos orzamentos do 2020. Por eso veñen estas modificacións. Entonces, damos pois por o que acabo de decir, porque non queremos crispar nin a nosa intención, vamos a dar un voto de confianza, pero si instamos a que os orzamentos estean o antes posible, porque non podemos estar con os orzamentos prorrogados per se, por moito que a situación, e sobre todo por eso, por ser unha situación extraordinaria, necesitamos uns orzamentos novos, uns orzamentos creo que extraordinarios tamén pos tempos que nos toca vivir. E para facer esa elaboración, pois poñemos iba a decir os nosos conocementos, non os nosos conocementos, pero si poñemos encima da mesa pois a axuda, e queremos facer as propostas que consideramos que son oportunas. A palabra ahora o portavoz do Grupo Popular. Moi ben, pois nos tamén imos a apoiar esta proposta de modificación de crédito, e con respecto ao que decía Xavier, bueno, pois informarlle que estamos traballando xa na elaboración dos orzamentos de 2020 e intentaremos telo debidamente informado para recoller aquelas propostas que consideren oportunas para incluir. É a nosa intención pois que estén aprobados canto antes, incluso antes da finalización do primeiro semestre do ano, ainda que só queda un mes. Tiña que dicir o seguinte, moitas veces evidentemente nunca é fácil gobernar, nin posiblemente estar na oposición tamén moitas veces é moi difícil, tamén dependendo de con quen teñes en frente a hora de facer as cousas. E nós tamén tivemos aquí unha temporada alguén con que era imposible traballar, posiblemente moitas veces o traballo que se fai entre os propios funcionarios, habendo bo entendemento, bo tal, é moito máis fácil traballar e sacar as cousas para adiante que se non hai bo rollo. Entón, realmente temos aquí unha temporada bastante fastidiada. Estaba todo moi atrasado, cando chega o novo secretario, realmente todo sigue un poquinho un pulo a todo isto, sacáronse moitas cousas que estaban aí todas atrancadas que non poderon salir. Agradezo o seu traballo. Espero que nós temos un borrador xa prácticamente de presuposto xa moi avanzado, e posiblemente para a semana que ven teñemos xa prácticamente, digamos, os últimos flecos. Si vemos, quedamos un día para falar de distintos puntos que se van a incorporar e ver como podemos atender tanto as vosas demandas como as que evidentemente plantexaremos nós como grupo de goberno.
eu digo isto porque as actividades normais que se fan no Brau, eran activo, piscina e todo o demais, pois van a incrementar custos, se é que se poden abrir ou non abrir, por lo tanto, estamos afrontando a uns orzamentos que deben ser totalmente novedosos, non? Nese sentido. E entonces de ir mirando o que se pode e o que non se pode facer, o que se pode facer, pois facerlo. Porque sí que temos que axudar na conciliación, porque aínda que non haxa escola, bueno, peor aínda, se non hai escola, é máis necesario que nunca pois ter uns servicios públicos que poida a xente pois conciliar un pouco, e creo que é moi interesante O pois, tema, unha volta a todo tema de isto. conciliación é unha pescadilla que se morre a cola, porque claro, ti moitas veces tes, digamos, por exemplo, os profesores non queren, teñen que quedar na casa porque non queren levar aos nenos ou non teñen onde leválos, pero si tampouco nos queren levar porque teñen medo de que o tema, realmente todo un... Por eso que eso todo cambiou e se cadra, mano, hai cousas que se poden facer. Claro, hai que facelas baixo unhas medidas de seguridade tal, eso implementa costes, hai que mirar o que se pode facer, e dentro do que se pode facer, o que é viable facer e o que non é viable, pero sí que hai que manter uns servicios mínimos porque é necesario. Creo que abreu a escola infantil esta semana. Non, porque non van a abrir, ¿No? Eu, por o que sei, a Xunta non nos vai autorizar a apertura das escolas infantiles. Creo que nin as unitarias tampouco, a nivel do colexio vai abrir solamente os cuartos de aquí, que é cuarto de ESO, e no Os instituto... bachillerato, non? Os últimos cursos. Porque non, os profesores tamén se opoñen. Non, eu non digo do que se pode facer, Non, nós teremos que tratar, nós estabas esperando a que o tema das escolas infantiles, que iba a haber unha reunión entre directores das escolas infantiles máis a Consellería de Política Social para ver en que condicións se podería abrir, pero polo que estuven escoitando e falando con tal, decían que non, que posiblemente que había oposición por parte das educadoras e tal, que non viña enviable porque non tiña que correr ese risco. Pero non sei que será mellor. É municipal, realmente, se hai xente que hai que darlle ese servicio, pues realmente teríamos que darlle ese servicio. Pero, quizás os nenos, pero se ir unha aula, vanse tanto andar tocando, vanse agarrar a ti, vanse agarrar a calquera, non é fácil ter un, digamos, por moito control que haxa, ou moita querendo separarse, non hai, non se tocan uns outros, se tocan a ti, tocan a todos. Entonces, é que vai ser difícil sí, facer calquera cousa. A nosa intención é facilitar a conciliación pois na medida do posible. O que pasa é que a situación vai cambiando e a normativa vai cambiando tamén. É casi imposible poder anticiparse. Entón estamos agora barasando de reabrir ou non abrir a piscina municipal, e o verán activo sí que vai ter moi que facer porque hai moita xente que vai no mellor non veñen 150 rapazes como vieron ao pasado no mes de xullo, pero ao mellor 50 igual veñen. Pero tendo a población que temos que é escasa, a población nova é moi escasa en Boqueixón, o verán activo é unha actividade que ten moitísimo éxito. Por eso que habrá que... aí... E temos, evidentemente, espacio, habrá que fazer grupos moito máis reducidos e tratar de que... Eso incrementa costes xa por... Eso xa. Pois a partir da que esos 130 e pico mil euros da Diputación se implementan para gasto corrente, porque realmente imos ter que incurrir nun montón moito maior de gasto e hai que asumir con cargo con fondos propios. Bueno, entonces votamos entonces. Votos a favor? Votos en contra creo que ningún, e creo que son 4 abstencións. Iván, está nos escoitando? Sí, estou. Sí. Auriculares agora para... Entón, agora pasamos á segunda parte do que é da orde do día, que sería a parte de control. Creo que se vos remitiu a todos un toma de coñecemento dos decretos da alcaldía editados entre o 1 de xaneiro de 2020 e o 15 de maio de 2020. Algúnha cuestión sobre eso? Eu teño que decir que non me dou tempo a repasarlos. Si hai alguna consulta despois, pois eso, tamén sempre estamos a... Vamos a mirar, tampouco me dou tempo a repasar todos os reparos de legalidade. Eu tampouco. Pero que conste que non me parece ninguna aberración o que pon aí.
Eu en algunhas cousas tal, eu creo que técnicamente que temos que ir por ese camiño, e que na maioría das cousas o que se di é que non hai propostas de gasto, e por eso nos pasamos sempre. O sea, a forma de traballar daqui do que se queixaba a anterior secretaria era precisamente esa, de que non existían esas propostas. É o único que me ten dito. Non entro nos despois en máis valoracións porque non me toca tampouco, porque foi pouco tempo que estuvo. Pouco tempo. Non é todo tan así, pero vamos, bueno, ela escribiu e está escrito o que está escrito. O que está escrito non me parece que sexan cousas peregrinas, o sea, que se axusta, poden ser interpretables desde logo, pero non vexo que temos que axustarnos á forma de funcionar do Concello, sobre todo de certos servicios do Concello, deixa que desear no tema económico, e creo que eso hai que melloralo. E non é tan difícil. E non é tan difícil melloralo. Eu teño dito na aprobación das contas xerais dos últimos anos que non me parece normal que aparezcan ingresos no banco 200 euros porque se lle descontou o viaxe do tal, os ingresos e tal, sin saber moi ben a que ven eso. A mí non me parece normal dos viaxes que se fan, ou da piscina que aparezcan unhas follas escritas, ou que aparezca un rexistro onde se di que o funcionario ou traballador de turno pois retén 1.300 euros porque non se lle pagaron unhas extras. A mí non me parece unha forma normal de facer unha xestión económica en ningunha empresa e moito menos nunha administración pública. Por lo tanto, aí temos que, eu creo que debemos mellorar. Xa se fixeron cambios, creo que nese senso moi importantes xa o ano pasado. E creo que seguimos con eso, realmente non houve todo eso, o tema que estaba xa desde o ano pasado, desde o verán do ano pasado, xa todo eso se cambiou a forma de funcionar, e realmente creo que foi un acerto para o funcionamento do Concello. Pois moitos das outros reparos eran por que si non tiña tempo, que si unha cosa, pero moitas veces tampouco non era así, moitas veces ela non quería papel, pero despois mandaba por algún funcionario lle pasaba a documentación por o tele, rexeitaba ya e depois había que darlle en papel, pero despois un papel que daba allí encima da mesa e non se facían as cosas, despois sempre todo a última hora, e realmente tampouco non é así a forma de, evidentemente todos os reparos, non todos son por esa, pero ela a súa forma de traballar en todos os que tiña pouco tempo para todos os, desde o momento que empezou aquí, sempre todos os reparos, ou se todo empezaba sempre que non tiña tempo para facer o seu traballo. Pero creo que porque neso xa se queixaba a anterior secretaria da secretaria, xa se queixaba do tempo. E eso, nós, en carne propia, podémoslo ver porque levamos non sei cantos plenos salvo este, que felicitamos ao secretario. E, por certo, que eu non recibín expediente plenario, non sei por que estou no correo, pero eu non o recibín, eu non o teño no correo, mandaronmo despois de volta, pero si estuve mirando os correos e estaba ali posto, enviástesmo, pero non sei que fixen con el, o sea, non sei que fixen con el, non, eu non o vin. Nin idea. É posible que este en spam, porque a min pasou o mismo. Sí. A min enviou o sábado, pois hai de mirar no spam, porque entrou perfectamente, pero por exemplo, que dixeste que non recibiras, pero eu non recibí. Foi un enlace, porque a documentación non pesaba. Entón, o que fixen foi mandar un enlace de Google Drive. Entón, o mellor... No, pero despois mandoume o reenviou moi ben. Sí, descargueino perfectamente, pero a mí o que non me chegou foi o correo. Conta de Gmail? Sí. Spam? Sí. Ti tes conta de Gmail tamén, Ángel? Spam? Hai que verlo. Se eu aquí non mandaron a tablet que teño para telo aquí, e xa me dixo, é moi grande para a tablet, e xa non me deixou enviar xa non me recibiu. No, pero está ben, digo que eso sufrimos na carne propia porque nos últimos 2 anos non recibimos un expediente plenario completo, ningún. E entonces non é só culpa do TAE que se lle deixan as cousas á secretaria tal, e foi que a secretaria esta e que a anterior tamén. Haberá cousas que si que por parte neste caso por min, igual paso documentación tarde ou que sea, pero normalmente non é toda a culpa dos políticos. Hai moitas veces que hai determinadas xente que sempre van a cousas algo tarde, sí, no caso da finada de Helena teñenos chegado informes o mismo día do pleno, informes que facía sobre puntos de tal, e iso é porque non lle chegaban antes, que Helena
Eu creo que, bueno, tería os defectos que Sí, bueno, tuvera, pero pero era o sea, chegaba, facía expedientes sábados, domingos, cando lle cadraba, o sea, No, non bueno, era só pero, do bueno, anterior non era secretario, todavía- debe ser unha forma de era- funcionar que tamén hai que mellorar. Sí. E despois, o de esperar hasta o último día No, posible eso. para mandar unha convocatoria, pois eu non o vexo. No. Ainda que a mandes incompleta, se tes puntos xa de tal e o mandas 2 semanas antes do pleno, pois vamos lle botando un ollo. O sea, someternos a nós, que non temos a dedicación exclusiva, a ler unha documentación como esta, que había documentos como os decretos da alcaldía que teñen 368 follas, se temos que ler o rollo todo, temos que manter 2 días en dedicación exclusiva ao Concello e non podemos. Entonces ir alixeirando esos decretos, pois se nos podedes mandar todos os meses igual que nos tendes mandado en algunha ocasión, pois Pero agradecemos. non sempre. non se manda todos os meses. Non sempre as actas, eu perdínme xa se facedes xuntas de goberno ou non. No, Estou agora, totalmente mira, agora perdido. creo Estou totalmente desde que perdido. ahora mismo non se fixe ninguna xunta de goberno. E Sí, pero anteriormente iban porque chegando porque xuntas de non goberno. non tiña te, aparte sempre se eran tiviches as convocatorias de xunta de goberno que había con Sí, eran 4 e aparte sempre eran puntos de urxencia, puntos de urxencia. Porque non estaba sacado para adiante, Anteriormente chegaban cada 15 Claro, días, pero eran puntuales. Sí, a máis 2 ou 3 días despois do tal chegábanos, despois da tal chegábanos. Sempre foi Porque no da xunta de goberno, sí, pero xa digo, non perdínme se facedes xuntas de goberno ou non. No último ano, desde que empezamos o rollo, estou totalmente despistado porque non existe unha regularidade como existía. Aquí non se, estando eu, dende eu cheguei xusto no estado de alarma. Polo estado de alarma suspenderonse todas as reunións de órganos colexiados, entón non houbo. Non, pero anteriormente que non sei tamén se eso. Non, as que houve Fonnos chegando algunha acta de xunta de goberno, pois hai 2 semanas chegaron actas do mes de xaneiro, algunha, pero non como era antes, de que sabías que o primeiro miércoles e o terceiro miércoles que había xunta de goberno, sabías que o viernes ou o lunes seguinte tiñas a acta para saber os puntos que se trataban. Sí. Bueno, pues seguimos entonces. Bueno, punto número, xa falamos tamén xa do punto número 2, o tema logo dos reparos. Si de logo te salga en algún momento queres aclarar algunha aclaración máis sobre algún deles en cuestión, pois eso, preguntar e trataremos de saber. Entón, agora pasar ao punto número 3. Toma de coñecemento de informes da Secretaría de Intervención de 18/5/2020 sobre as resolucións da Alcaldía contrarias ao reparo de legalidade, así como resumen das anomalías detectadas en materia de ingresos durante o exercicio 2019. Este punto y los otros 3 puntos siguientes son información sobre la información trimestral que se manda al Ministerio, referida a los 4 trimestres del año 2019. Na parte dos reparos, o único que fago é enumerar os reparos que hai no 2019 a causa do reparo, tamén se hai algunha anomalía en materia de ingresos. Non atopei ninguna anomalía en materia de ingresos. Sobre los otros puntos del orden del día, es eso. Lo que se viene a decir es los datos que están, que podéis acceder a eles, aparte do informe que os mandei, podéis acceder a eles na aplicación de consulta que ten o Ministerio sobre entidades locales, oficina virtual de cooperación coas entidades locales, a lista o Concello de Boqueirón e de acceso libre. O que sorprendeu foi é que se o digo iderlle botar a culpa á secretaria anterior, non quero. Sorprendeu o incremento do período medio de pagos, foi o que me sorprendeu. Que hai un incremento con respecto ao que eu recordo. Eu non podo decir se foi do trimestre anterior, dai 2, dai 3 ou dai, non sei, do que recordo, pero eran 58 días. Si, incrementouse moito. Pregunten aos os proveedores saben que tardamos o que se incrementou aquí o período de pago foi porque non había propostas de gasto. Hai que intentar solventar o tema, bueno, de pagar o antes posible, pois estamos xogando coa economía de moitas familias.
Creo que ahora mismo estamos pagando prácticamente en un mes ou menos dun mes, ou que as facturas que están chegando está se levando para todo a parte vai todo moito máis controlada, moito máis Si ten que haber os sistemas de control e iso leva Eso, un tempo, exactamente, comprendo, pero hai que tenos intentar que facer os pagos o antes posible. Mm. Porque se estamos comprando na cercanía, pois estamos fastidiando a xente da cercanía tamén. No, por eso non se trata de que todo o mundo cobre o máis rápido que se pode. E despois entón pasamos ao punto número 7, que serían moción dos grupos políticos. Punto número 1 destes de mocións. A primeira moción é do Partido Popular de Boqueixón, sobre o solicito do Ministerio de Fomento da execución das obras de construcción dunha redonda en Estedo, registro de entrada número 227 de 13 de fevereiro. Ten a palabra o portavoz do Grupo Popular. Ben, bueno, esta moción, como é pequena, vou na ler. A exposición de motivos. O Ministerio de Fomento realizou unha nova sinalización horizontal na Nacional 525 o seu paso por Lestedo, concretamente na intersección desta estrada coa DP 1202, Estrada de Vedra, e a estrada municipal que discurre cara ao campo de fútbol e o Pico Sacro no lugar de Pazos, polo cal non se permite o xiro á esquerda en dirección Santiago-Ourense, nin tampouco atravesar a Nacional 525 desde a DP 1202 de cara ao Pico e viceversa. Esta nova sinalización supón unha modificación sustancial para o acceso ás súas vivendas dos veciños das aldeas de Milleirós e Vilar, así como para o tráfico que atravesa Lestedo desde e para Pazos e Vedra. O Ministerio de Fomento, que ostenta as competencias sobre a Nacional 525, ten redactado un proxecto de rotonda neste entorno que permitiría o tráfico en todas as direccións nesta intersección. Polas informacións que ten o Grupo Municipal do PP, este proxecto está pendente de financiación a través da súa inclusión nos presupostos xerais do Estado. E agora quero facer un pequeno inciso, presupostos xerais do Estado que, por certo, aínda están en vigor os de Rajoy. Aquí temos prorrogados os do ano pasado, pero en Madrid aínda están en vigor outros moito máis anteriores, non? Ao mesmo tempo, existe unha demanda veciñal para que esta obra se realice para a mellora do tráfico e circulación na parroquia de Lestedo, e estas actuacións permitan a reducción da velocidade no tramo urbano, coa conseguinte repercusión directa que isto conleva en materia de seguridade. Entonces, o que propoñemos é solicitar ao Ministerio de Fomento, pedimos o apoio do grupo de veciños, solicitar ao Ministerio de Fomento unha copia deste proxecto da citada rotonda de Lestedo para expoñer e informar aos veciños e poder facer aportacións e ou alegacións ao mesmo, e solicitar ao propio Ministerio de Fomento que se consignen as partidas orzamentarias necesarias para a execución desta obra con cargo aos presupostos xerais do Estado de 2020 ou calesquera outros fondos que poidan financiar a execución desta actuación. Bueno, coñecedes perfectamente cal é a problemática que xurdiu en Lestedo coa nova sinalización da carretera. Hai algunha xente perxudicada, sobre todo das aldeas de Milleirós, e bueno, queremos solicitarlle ao Ministerio unha copia dese proxecto e tratar de axilizar a súa execución na medida das posibilidades que temos, exercendo presión desde este pleno. Ten a palabra o portavoz de veciños. A min sí me gustaría ver o proxecto, porque polo sitio que é, pareceme raro que poden facer unha rotonda. É verdade, se van a facer unha rotonda igual que a da cima de Romero Donallo, ou sea, unha mini rotonda, é mellor que non fagan nada, que o deixen así. Tal e como está agora, bueno, tal e como estaba antes era perigoso, cruzar en todos os sentidos era perigoso. Non houbo nada, porque non houbo nada grave, se houbo algunhas cousiñas, porque non lle cadrou, pero, bueno, vemos que soportar o fluido para todos os sentidos é un pouco tal. E eu non vexo, por tal e como está o terreno, e que hai casas ao redor, facer unha rotonda, o que se entende por unha rotonda, que se queremos que se reduzca o tráfico, ten que ser unha rotonda amplia, eu non o vexo, gustaríame velo. E eu o que sí que solicitaría o rollo, pero non lle solicitaría que a fagan, porque a saber cal é o proxecto, miraría primeiro o proxecto e despois instaría a que se fixera, porque igual está instando a que fagan un proxecto que é pior o remedio que a enfermedade.
Gustaríame ver o proxecto antes, porque é un sitio, non é un sitio fácil para facer unha rotonda. Non, porque Entendo, hai é algo que moito- tiras a panadeira. Se tiras a panadeira, porque para baixo, No, ou enches o tirar a terraplén. panadería, non a panadeira. A panadería Bueno, para chamámoslle a panadeira, entendémonos ben, É prima deles. Sí. Non, pero digo, No, eu, sí. non hai Eu sitio vin- ali, eu vin- e para baixo está a casa de Amador. Sí, Do a ver, rollo, non sei se a van a tirar ou non, e despois co desnivel que hai, eu non o vexo fácil, Eu- de facer unha rotonda para arriba para de Bautista, pero se fas para arriba para de Bautista tens que o tirar o proxecto a panadería. que tiñan feito era empezar, elevar Se o a fas carretera máis atrás. desde atrás, no, elevar a carretera desde atrás, da entrada de Facer un Mejuto, huevo. levantar máis para arriba, empezar a levantar a carretera para chegar arriba con moito menos desnivel. Tamén na parte de arriba, na que baixa do pico, tamén baixar desde onde está a casa de Orlando, baixar a carretera, entonces para chegar, digamos, ter un margen Tens que facer, se empezas antes tens que facer unha especie de huevo, non sei, non a chisma circular. Digo, non sei, realmente para eso están os reducir, técnicos. sí, pero para reducir a velocidade o que está claro é que non podes facer unha mini rotonda, porque entonces é que é máis peligroso, incluso que se non faz nada. ali o ideal sería Porque se cambiar a pasan os salida coches a salida da carretera de Bedavi que sacara por atrás, sacara antes. Antes non a Gallosa, non. Sacara antes por al lado da casa de mata, máis por lá da casa. Sería máis que aparte sería moito máis máis sitio mellor para todo. Pero a xente que baixa do pico pasaría igual, entón pasaría de frente, como fan algúns. Eu estaría, non sei se vos tendes algún coñecemento de cal é o proxecto do rollo, senón eu estaría a que me pasaran o proxecto primeiro e despois insto noutra moción aquí o fagan si me convence o proxecto, pero se cadra estás instando a facer un proxecto e botan os veciños del estedo todos a Dios porque non lle convence, o sea, pior o sigo insistindo o remedio que deixar as cousas como están. E non teño ningún interés en que as cousas estén como están, tamén me molesta, o sea, tamén son Bueno, perjudicado. pero realmente non é mellor que antes está, agora mismo. É menos peligroso, Claro. pero bueno, tens que dar máis voltas, desde logo hai a xente que nos ve o millor, o cambio que houve, que Claro. se nos vemos millor, porque antes tiñamos que, para facer o xiro a Santiago, tiñamos que ir a Gallosa. Tanto Salir por na eso- Gallosa pareceme unha aberración, que eso estea permitido aínda agora pareceme unha aberración, porque é peligrosísimo. Sales no medio dunha curva, agora reduciron, é verdade que reduciron a 70, pero por eso teñen o radar ali, a 70 pasa o que está despistado, co que tal pasa a 100 e pico, o sea, subes, é un sitio perigoso. E en certas cousas, sí, pois está ben aquel xiro que fixeron, ainda que tamén está en cambio de rasante, tampouco tamén é un sitio bastante peligroso. E non me convence como está, pero como estaba non podemos decir que o cruce que estuvera ben, porque non estaba No, ben. eso está aquí. No. Eso no. Sí, sí. Entonces, Sí. damos apoio á moción, pero bueno, instamos Pero- a iso, sin queredes, de sacar o punto 2 e solicitar o proxecto primeiro antes de O que solicitar a que o executen. O que faría, se vos parece ben, é, para non ter que volver a traer a pleno, é dicir, aprobamos o punto 1 e o punto 2 condicionámolo ao resultado do punto 1. Do punto 1. Proxecto e alegacións, se estima oportuno solicitar que realicen esa rotonda tal como está no proxecto, pois solicitamos a súa É que se realización. estás instando a facer aportacións e alegacións e por outro xa estás instando a que executen o proxecto, parece que non ten moito sentido. No, pero quero decir, solicitamos a execución en función da Sí, do... claro, desde logo, sí, sí. En función Si do- o proxecto é bo, canto antes mellor. Perfecto, pois entón aquí facemos eso. Facemos, digamos, subordinamos o punto número 2 a que teñamos de acordo co proxecto que sea Poñemos, que entendamos que sea o máis adecuado Poñemos a para a zona. coletilla, se procede solicitar ao Ministerio de Fomento, se procede que se consignen as partidas orzamentarias. Moi ben, pois pasamos entonces agora a Sí, para redactar, se procede a solicitar al Ministerio de Fomento, se procede conforme a las aportaciones y alegaciones al proyecto, solicitarle la financiación, a consignación. Sí. Votamos. pues, por unanimidad. Sí.
E a moción número 2 tamén do Grupo Popular de Boqueixón. Bueno, pois esta moción está vinculada ao 8 de marzo. Xa nos queda un pouco lonxe no tempo, pasaron demasiadas cousas desde o 8 de marzo, pero bueno, as razóns o sentido da moción non cambia, porque o Día Internacional da Muller, a importancia que ten a muller na nosa sociedade sigue presente. Entonces non me vou a parar demasiado na exposición de motivos, porque de todos son coñecidos, e iso vou a ler a proposta de acordos, que sería instar ao Goberno Central a aprobar o novo Plan Estratégico de Igualdade de Oportunidades 19-22, que será tamén un instrumento para dar cumprimento á Axenda 2030 para o desenvolvemento sustentable, promover un plan contra a brecha salarial en España e impulsar a efectividade do principio de igualdade de remuneración por razón de sexo, impulsar un pacto nacional para a conciliación laboral e a racionalización de horarios para favorecer a conciliación da vida laboral persoal e familiar, desenvolver unha estrategia nacional para impulsar as vocacións STEM entre as alumnas, que inclúa, entre outros aspectos, impulso das materias STEM na educación e programas de formación do profesorado, para a mellora na aprendizaxe das materias STEM, posta en marcha de iniciativas para a formación de mulleres en habilidades STEM na contorna rural, mellorando a súa formación no ámbito digital, acceso ás novas tecnoloxías e uso das redes sociais. E instar ao Goberno da Xunta de Galicia, dentro das competencias da Comunidade Autónoma de Galicia, a levar a cabo as accións necesarias para conseguir como obxectivo fundamental a igualdade retributiva das mulleres en todos os ámbitos tecnolóxico, cultural, deportivo, etc., elaborar un programa para o fomento das vocacións STEM, ciencia, tecnoloxía, enxeñería e matemáticas entre as nenas e mozas para pechar a fenda de xénero nestes estudios e incrementar a presencia da muller nos ámbitos científico e tecnolóxico de Galicia, e fomentar e incrementar os programas de alfabetización digital das mulleres maiores e especialmente aquelas que vivan no medio rural co obxecto de mellorar o manexo e as súas habilidades no uso das novas tecnoloxías. Gracias, José Manuel. Ten a palabra o portavoz de Veciños. Ben, é que é difícil non apoiar esta moción, é difícil non a apoiar. É curioso que a presentedes así, non? Porque normalmente a práctica é unha moción estándar que ven do Partido Popular de Galicia. O estándar cando goberna o PP non é nin moito menos este. A praxis da Xunta de Galicia tampouco é o que decides aquí, non? Pero, de verdade, se estades dispostos a instar ao Goberno do Estado e máis ao da Xunta de Galicia a conseguir todo isto, pois tendes o noso apoio e poñémonos á cabeza das reivindicacións. Moi ben. Non sei se Ángela que ten algo que... Por a parte que nos toca aquí, eu creo que no Concello de Boqueixón, aquí é o Concello en sí, non se fai ningún tipo de discriminación por razón de sexo e... Supoño, pero digo que todos estes impulsos de pactos e demais están ben, ojalá se fixeran. Digo, a práctica do Partido Popular é exactamente a contraria. A práctica, sí. Pero nos vamos a apoyarla, Moi ben, pois votamos en todos, creo que non fai falta votar. Creo que apoiamos todos esta moción. Moción hora número 3 do Grupo Municipal de Veciños de Boqueixón sobre a creación dun centro de día e residencia xeriátrica no Concello de Boqueixón. Ten a palabra o portavoz de... Ben, esta moción, tal e como quedamos na xuntanza que mantivemos o venres pasado no Concello de Vedra, os dous alcaldes e os portavoces de todos os grupos do Concello de Vedra de Boqueixón, pois vamos a retirala da orden do día, pois á espera de que se faga, que se mira un pouco do estudio do punto 1 que era sobre o transporte tal. O que sí que nos parabenizamos é de que esta moción o sea, que o éxito da moción estea tendo que estean, bueno, que o tiverades en conta e que se estea traballando nesta cuestión,
no de facer un centro de día e da posibilidade tamén no futuro de poder chegar a ter unha residencia xeriátrica pública. Sabedes que os dous puntos fortes que levamos no programa electoral non desta última das eleccións municipais, senón tamén nas anteriores, cando nos constituímos como agrupación veciñal, é a potenciación dos servicios sociais, sobre todo a creación dun centro de día, iba nos dous mandatos, e o do transporte público. E neses dous puntos, sobre todo neses dous puntos, o da creación do centro de día ven tamén coa potenciación dos servicios sociais e máis de todos os servicios de conciliación que consideramos esenciais. Vamos a loitar todo este mandato, todo o que nos queda de mandato, e tampouco temos ninguna non temos maior tal en que levedes os parabéns pola creación do centro de día. Nos alegraríanos moito que neste mandato estuvera casi definido todo este proxecto e podedes vendelo como un proxecto incluso propio. O importante son os veciños. Entonces, Vas a retirala a espera do próximo pleno. Perfecto. Entón, punto número 4, ou sea, moción número 4, tamén de veciños de Boqueixón sobre a campaña de Vía Galega sobre a emigración do pobo galego. Si, esta tamén a imos hoxe vimos de saldo. Esta tamén a imos a retirar. Decir que o único que fixemos foi copiar unha iniciativa que entrou neste Concello no mes de outubro e que nos sorprendeu de que non se trouxera a pleno. Normalmente non sabemos cales son os criterios para traer unha moción a pleno ou non. Hai veces en que vemos aquí mocións de comisións obreras, temos aprobado mocións ou temos traído ao pleno mocións que nos ten presentado xente de fora do pleno e, sin embargo, pois hai grupos que non tiveron representación, como foi Compromiso por Galicia, que ten presentado pois diversas iniciativas e non se teñen traído ao pleno. Eu son partidario de que todo aquel grupo de veciños que presente algo en forma de moción para instar ao pleno, que se trate no pleno. Se non pode ser como a moción, porque realmente quen podemos traer mocións, pois que se traiga como a rogos ou preguntas ou noutro, pero de pasar todo. Eu creo que os veciños teñen que ter un acceso directo ao pleno da corporación. E neste caso, pois, como veu no mes de outubro, nos presentámosla no mes de marzo porque non se presentara antes. E agora, falando fora antes de entrar no pleno, pois vemos de que xa foi tratada no Parlamento de Galicia, entonces vamos a reformular e a poñernos en contacto coa asociación esta Vía Galega. Consideramos que é importante pois ter presente pois toda a problemática da emigración, pero lóxicamente non vamos a instar ao Parlamento de Galicia a unhas cousas que xa o propio Parlamento de Galicia rexeitou. Non sabemos por qué, porque tampouco a moción ten unhas cousas tan graves, pero que xa rexeitou. Entonces vamos a poñernos en contacto con eles e trairemos o que eles presenten no rexistro pois as iniciativas que queiran, pero debemos apoiar pois a problemática da emigración. Pero retiramos a moción por ese motivo. Entón, a moción número 5, outra moción tamén do Partido Popular para instar ao Goberno de España para que dote as entidades locais de fondos extraordinarios para facer fronte á crise sanitaria, social e económica provocada por a COVID-19. Estaba do grupo. Bueno, aquí tampouco me vou a parar na exposición de motivos porque todos conocemos o que pasou a raíz da COVID-19 e sabemos tamén cal é a situación de incertidumbre para as entidades locais, para os concellos a partir de agora e as dificultades polas que poden pasar, tendo en conta que son as entidades locais constituen as administracións máis próximas ao cidadán e son as que teñen que resolver os problemas máis cercanos das familias. Entonces, a proposta é instar ao Goberno de España a mobilizar máis de 40.000 millóns de euros de cara ás entidades locais para a reactivación económica e evitar a quebra social. 18.900 millóns de euros
polo adianto das entregas a conta ás entidades locais da participación nos tributos do Estado. Destes 12.486 millóns de euros corresponden aos concellos e o resto ás deputacións. É necesario un adianto de polo menos o 50% das cantidades pendentes para o ano 2020 para poder facer fronte ás tensións de tesourería causadas pola crise do coronavirus e ás medidas que xa se adoptaron de urxencia por todos os concellos de España. Posta en marcha dun fondo de 5.000 millóns de euros en axudas directas e incondicionadas ás entidades locais, creación de fondos específicos para o rescate do transporte público, 500 millóns de euros para aumentar as axudas de alimentación a través dos servicios sociais municipais, 300 millóns de euros, autorización respectando e garantindo a autonomía que a Constitución española e as leis otorgan ás entidades locais para a xestión dos seus recursos para poder utilizar os aforros das entidades locais cifrados en 28.000 millóns de euros para paliar a dramática situación que teñen moitas familias, moitos autónomos e PEMES do noso país. Sabedes que se está especulando coa utilización dos remanentes dos concellos, se van a ser intervidos ou non van a ser intervidos polo Estado. Por último, instar ao Goberno de España a pagar 700 millóns que o Estado lle debe ao conxunto das entidades locais do IBE correspondente ao mes de decembro de 2017. Señor Calabar. Ben, nós tamén vamos a apoiar a moción, aínda que sexa unha moción tipo do Partido Popular. Xa saben que non estamos de acordo co funcionamento das deputacións provinciais, que aquí falan de reforzar as diputacións provinciais. Eu faría exactamente o contrario, eliminalas. E o que sí que lle quedaría redondo é se no punto fuxeran un punto 5 onde instaran ao Goberno Central a fulminar a regra de gasto. Entón xa sería perfecto, porque está feita por un psicópata económico. Porque parece que aquí o que se trata pois é de desgastar o Goberno do Estado. Entonces, se nos queixamos de que non nos deixan usar ou de que nos van intervir o remanente de tesourería, pero non falamos da regla de gasto, estamos a mitad de camiño. E a regla de gasto prexudícanos bastante máis que a intervención ou non do remanente que poida ter o Concello de Boqueixón. Porque nos impide facer uns presupostos con as dotacións en gasto corrente donde realmente son necesarias. Vale, pois pola nosa parte non hai ningún problema en engadir eso, que nos asesore aí o secretario interventor, instar ao Goberno a facer as modificacións legislativas necesarias para eliminar ou flexibilizar a regla de gasto. É unha proposta aberta, pero Si les parece, preparo un texto, se los mando para que... Vale, sí, sin problema. Perfecto. No digo eso porque sí que soportamos cando facemos uns orzamentos, moitas veces estás mirando e non podes gastar porque o ano pasado tes o incremento que tes, sí, e se queres condicionados. prestar un servicio novo é gasto corrente e estás entrillado. O sea, prexudícanos, ao meu parecer, e á vista dos orzamentos pasados do Concello de Boqueixón, prexudícanos moito máis a autonomía, a regla de gasto, da intervención do remanente, aínda co remanente, bueno, pois é grande, ou foi grande hai 2 anos. Este ano non sei, que non mirei, teño os datos, pero non mirei os fiscales do 19, pero no 18 foi moi grande, pero aínda que che interveñan eso, o que realmente é un problema, ou porque tes eso, porque non che deixaron facer unha política de gasto corrente, non digo de tirar ou de facer gasto corrente a feixe, pero sí de poder cambiar grupos e modificar, o sea, de que teñas un pouco de libertad. De outra forma, ou vendo unha subvención pública de outras administracións, ou non tes libertad para dotar o teu presuposto. Pois nós estamos de acordo con eso. Bueno, ao mellor entre as medidas que se está falando, non por eso, a miña, esa é o que che iba a dicir, ao mellor entre as medidas post-Covid-19, pois esa é unha, pero bueno, non está de máis que aí se recolla aquí. Tamén é verdad que é unha obriga da Unión Europea, pero bueno, imagino que a Unión Europea pois tamén abrirá a man moito na situación na que estamos. Claro, terá que haber flexibilidade. Os concellos o de non aplicar a regla de gasto, aínda que teñas as medidas de estabilidade orzamentaria, non aplicar a regla de gasto suponlle un alivio, porque lle supón autonomía, e que realmente eso vai contra a autonomía local. O sea, a min pareceme inconstitucional total o que sacaron da regla de gasto. O que pasa é que, bueno, como todas as medidas e as leis excepcionais, pois sacan as como leis excepcionais e despois van quedando. E se quedan. E despois van quedando.
Bueno, entón aprobamos tamén esa moción incorporando ese punto número 5 na súa redacción, que se vos pasará a todos. E agora o punto número 8, entón, rogos e preguntas. Como sabedes, as preguntas vanse a responder por escrito. Eso podedes, como quirades, lelas e tal, e por base e rogos. Xa que empezo eu, que eu só teño dúas. Unha pendente dos plenos pasados, que non sabemos nada sobre a situación da depuradora de Gastrar. Non sabemos se houve algún, o sea, tendesnos desinformados totalmente, e iso que vos comprometestes. A ver, tuvemos unha reunión cos veciños e quedamos de facer, o sea, para que tamén agora tuvo parado isto por Trapallades, un proxecto de adecentar aquelo para que levalos a ver unha depuradora igual, idéntica a esa, en Dumbría, que é onde hai unha instalada nunha plaza en Dumbría, para ver como está, como que non molesta, non cheira, non ten ningún tipo de problema, e menos aínda nesa zona. Entón, realmente, para que o que temos eso, tamén estudio técnico, preparar un diseño de como vai quedar por arriba, para que quede naquele entorno, digamos, que quede ben, e vamos a facerlle levar a cabo os que queren vir hasta Dumbría, ver como queda in situ, unha idéntica a esa. En principio están de acordo en eso, pero bueno, despois hai que ver no momento en que... O sea, que vanos a convencer de que deixen ali. Vale. Para entendernos. Ben, se hai algunha outra avance neste sentido, pois agradecemos a que nos manteñen aparte, informados. se facemos esa visita, tamén convidaremos a chegarvos con nós a ver como quedou ali. Porque volvemos a criticar a xestión do Concello, que cando se manda un escrito ao Concello, sexa un veciño ou un grupo de veciños, por deferencia hai que contestarlle. Ainda que sea na máis decir que recibimos o seu escrito e será atendido en canto teñamos tempo, ainda que só sea eso. Digo que hai que manter certas formas que son moi importantes. Non coa oposición, que tanto dá, pero estamos afeitos a casi a calquera cousa, pero sí cos veciños, hai que ter unha serie de diferencias. E despois, decir que en pleno confinamento, o 31 de marzo, recibín varias fotos do desvío dun regato en Loureiro, no entorno de Loureiro. Entonces quería saber se estades informados, porque isto non se pode facer. E se hai algún tipo de permiso cal, desconocemos tamén. Igual o hai, pero non desconocemos. O sea, unha denuncia por parte dun veciño, foi se personámonos ali, douse orden de paralización das obras, porque realmente non había ningún tipo, o sea, que nós tuvéssemos constancia, non había autorización por parte nin do Concello nin de Aguas para facer ese tipo de entonces. E a empresa parou os traballos, pero vamos, xa os traballos cando nos enteramos já estaban moi avanzados. Entón, os traballos están paralizados, están pendientes de que se a Agua de Galicia lles dá autorización ou non para facer esa obra. Se non, din que non, van ter que levantar todo, deixar todo, digamos, como estaba anteriormente. E que por cousas moito menores, pois aí xente... Non, está a Agua de Galicia. O SEBE non sabe. Non, ditos un decreto de paralización das obras, evidentemente, porque non é o menos que podemos fazer. Despois non temos policía para estar ali encima deles, pero non, desde que se decretou a orden de paralización non houve máis, non se seguiron as obras. Realmente agora están, evidentemente, presentaron documentación, houve denuncia da Guardia Civil, do Seprona, o Concello para as obras, realmente teñen varias denuncias nesa zona. Entonces de momento está todo pendiente de que a Agua de Galicia dictamine e o Seprona que é o que, se hai algún tipo de responsabilidade por parte da empresa, ou da empresa, ou sea... O sea, pero paralizou na su Seprona? O Concello. O Concello. Sí, a orden de paralización non ditámola nós, fomos nós, que para as obras. Eles presentaron documentación tanto a Guardia Civil como a Seprona, pero o expediente está aí. Nós tamén recibimos unha semana despois, chegamos tamén a notificación da Xunta de que non se dese ningún tipo de autorización para esa obra porque mentre xa está paralizada. Hai unha pregunta con respecto a eso, as plantacións todas de viña que se están facendo por a nosa zona, todos teñen algún tipo de permiso? Non, a ver, non. Pediron o cambio de uso de toda a maior parte dese terreno, da maior parte, hai 58, creo que 58, digamos, zonas ou destinos aí que sí que teñen autorización para cambio de uso.
Entón, eso sí que tamén está, por lo menos Altos de Torono, que é que ten a maior parte, sí que fixe solicitudes para pedir autorización a medio rural para cambio de uso. E a maior parte concedeu, eu creo que case prácticamente todo. Para que hai veciños tampouco que non queren, son contrarios a eso. Entón, claro, hai de todo, sabe? Sí, xa sabemos, xa echamos moita atención, ostras, como cambiaron a paisaxe completamente, Eso agora é Falcon Crest. A larga creo que sí, a larga creo que vai ter consecuencias enormes, Non, por Hombre, pues supoño que cando se empeza a solgatar todo se irá para o río, haberá unha contaminación ambiental. Pero Despois escoita, pero non os peixes como que aparecían o máis que infectado de sulfatos eso que alá como se chama, na Ría de Arousa e todo eso era da mina do Pino, da mina de Touro. No, que eran de toda esa zona dos Alnés, todo que va para ali, realmente non é todo de aquí. Evidentemente, iso vai afectar, sí que vai, evidentemente, eu entendo que eu creo que eso creo que afecta máis. Eu a mí se vou facer unha viña, a miña viña, pois posiblemente boto máis cantidad que a mí que vai botar eles. Que eles solamente botarán o susto necesario para o que tirarán o menos posible. Son moitas hectáreas. Son 200 hectáreas. 200 hectáreas, Os monocultivos teñen un risco ambiental con independencia dos sulfatos, teñen un risco ambiental. Vais devastando completamente todo, queda todo. É que xa, evidentemente, a maior parte dese terreno non valía, o sea, realmente ou faz algo deso, ou senón non é un terreno fácil de traballar. Hai que facer a valoración tamén se é mellor a viña que o eucalipto. Sí, non temos que facer moitas valoracións. Esa zona non era de moito, esa zona, toda a zona de aí non é de moito eucalipto, non, é moi ben de pino, carballo. Pino e carballo. Non é. Que no seu momento non se podían cortar, non se daba permiso para cortar, e agora en moitos sitios nos cortaron, arrancaron, tiraronnos ali e taparon con cañotas. Moi normal, non? E eu sei que aí pediron a todas as autorizacións que lle facían falta a medio rural, e creo que a mitad, a maior parte, viñeron aprobadas, porque penso o cacho que vai hacia Caldelas, todo tamén, quedou aquilo, ora xa ves, de redonda xa ves Caldelas, que antes non se vía, pero quedou todo, está todo aplanado, limpio. Teñemos permisos porque así vai todo. O coronavirus, non, eso son cosas de... Bueno, seguintes. Eu acabei. Entonces, nada, son as preguntiñas tamén. Vemos que están todas as cunetas en todos os sitios sin limpar e tal, supoñemos que é debido a todo isto No. A desbrozadora empezou a traballar en 20, o sea, o que é a desbrozadora no que é nas pistas asfaltadas. Empezou antes creo sobre o 20 de abril. Si foi así antes empezaba como sempre. Empezou Lamas, Vigo, Loureda, Gastrar, a Granxa, fixou a parte de arriba de Seguro, da zona de Maré, que é un rodiño grande, creo que por aí xa todo un poquinho, a Granxa, e vai continuar, creo que vai. O Tambo Queixón, realmente está, a parte está se dando unha pasada, digamos, non se está dando a pasada completa de todo, hai que ser, antes se utilizaba o criterio das festas. Pero que non hai festas, pero pois mañá xa empezará a doble turno, mañá e a tarde, todo, en todos, non, se digo tanto das. Non está por Codesio por aí, está todo, ademais o peligro que entraña, unha que está sin limpar e outro peligro que entraña nos cruces, non se ve nada. Tamén normalmente nestas datas xa tiñamos contratado eses que veñen a través da Diputación, ese do 4 do Pé, entón tiñamos xente para estar traballando limpando a man, e máis tiñamos xente para traballar que o trator a doble turno. Ahora mesmo tampouco non se pudo nin contratar aínda nin tal, entón tamén ten esa xente un poquinho moi xusta para todo, entón e a parte a riada do outro día, que esperemos que non veña mañá en outra, enchermos as cunetas todas de terra da xente dos labrados, e ti... Non, porque as cunetas tamén instar a xente nas cunetas, bueno, na... Sí, pero normalmente a culpa é todo do Concello. Sabes? O incivismo
Ya entonces son menos, ¿eh? no, despois chaman, aquí é a culpa é do vosso que non limpas as cunetas. Bueno, tamén é certo. Un algo, estamos aquí, pois temos que ter a culpa de moitas cousas. No, o incivismo é, No. porque empezas a ver xa polas cunetas tirados guantes, mascarillas. En Italia se dixeron que iban poñer unhas boas multas porque estaba pasando eso, non, que se entrañaba un peligro grande. Bueno, eso non é culpa do Concello, non é, eso é culpa de que son moi encima. Non sei para salir por seguro no punto limpo. A xente, hai un punto limpo, está aberto pois, os mércores á tarde, mas os sábados prácticamente todo o día. Xusto enfrente da entrada ali onde se entra, hai ali un montón que se muebles ali onde está un contenedor para roupa e tal. A xente chega ali, veña, muebles, todo ali empilado ali no montón, pero Agora te digo outra pregunta, referidos ao que estás dicindo. A basura que tiran ao lado dos contenedores que debería de ir para o punto limpo, os cando pasades, ou sea, cando pasa temos que ir nós a recollela. pero non sabedes que está ali tirada, ou Avísanos algo, avísanos os que recollen o lixo, de que temos... sí. Pero non as persoas que a tiran que está ali depositado. No, é que se a tiren ali, mire, hai un punto limpo, está aberto os miércoles, mas está os sábados, e pódese levar ali, Os contenedores está tamén... É que somos todos somos moi cívicos, somos... Congeladores, neveras, arcos de pipas, todo. É que despois que eu non teño con que levar ao punto limpo, pero chamas, se pasara, se non é un mércores, pode ser o seguinte, pero... Se lles dixera que o deixaran... No, que va, no, a xente non... Outra pregunta pero xa non dixestes algo, pero era para que nos informarades exactamente das actividades que se poderían facer este verán, que xa falamos, respecto a conciliación, se poderían abrir a piscinas, habería verán activos, habería campamentos, pero bueno... Falando cas distintas, vamos a ver, en principio vamos a tratar de facer o verán activo de facelo con moita, digamos, máxima de seguridade que se poida ter cos protocolos todos de seguridade que se podían implementar, pero a ver, despois tamén fixos todos facendo unha consulta a xente a ver se terían se traían os rapazes, se non, seguramente supoño que a mitad da xente que veu ano pasado este ano non ven. Nunca preciso había que informala da seguridade que había, porque a ver, aquí neste concello, por suerte, temos bastante espazo. Sí, pero para se che ven 150 rapazas 150 xa non non, é por iso, se veñen 70, pois si tes máis, pois faz grupos reducidos de boina que sea de 10. Se pode ceder, xa que non hai colexios. Sí, no, eso sempre se está usando, sempre. Entonces, unha forma o que dixemos de para nos falta máis monitores que teñan máis, digamos, todo para que non haxe tanto problema con todo. A ver, a país que estarán facendo que gramas, para colocar os rapaces. ¿Puedo decir algo? Sí. Eso. El otro día hablé con Pascual y están, a mí me consta que está tanto Pascual como Iván. Ay, perdón. Tanto Pascual como Iván están pendientes de todas las órdenes que salen cada día de la Xunta o del Gobierno Central, entonces es difícil saber incluso hoy en día lo que se puede y no se puede hacer, porque a veces dicen que sí, a la semana siguiente dicen que no. Entonces estamos dejando pasar un poquito los días, pero están en contacto constante. En cuanto se pueda hacer lo mínimo que se pueda, se hará. A empresa que se estrenou ano pasado, por exemplo, a piscina, está en contacto con nós, evidentemente, miren o súa, digamos, poder traballar, poder facturar, porque a xente que teñen posta que tamén é para querer traballar. Entón, directamente, eles comprométense a que haxa un control, vamos, máis que nunca. Non habría, por exemplo, o ano pasado tuveron algo a chiringuito aberto, pois xa non sei se assim tal, un 30% creo que máis ou menos é que se pode ter de aforo, con citas, digamos, pois se hai moita xente, moita demanda, pois o mío, por darlle cita por horas, se un día pois hai, se podemos ter 100 personas, pois ese día hai 150, pois habrá que, digamos, ter unhas horas para uns cuantos e outros para outros cuantos. Se somente hai 100, temos 100 plazas, pois que poden estar todos. Exactamente.
pagos todos vía tarxeta ou vía tal, con bonos, para non ter que andar con dinheiro ali nada, control de acceso para tamén saber sempre canta xente aí dentro para que non haxa o exceso de aforo, non usar as duchas dentro dos vestuarios, o sea, que tamén descomprométese con eso. Todos estamos estudiando a ver se se pode ou non se pode. Vai nos costar máis, porque realmente vas a ter menos ingresos, porque Quería añadir, Mari Carmen, a raíz do que, bueno, ben nos decía Marta máis o alcalde, é dicir, a intención é poder facilitarlle a conciliación a aquelas familias nas que os dous pais traballen, ou cando sean familias monoparentais nas que o que ostente a custodia pois traballe. Pero claro, tendo en conta toda a normativa e a legislación que vaya salindo ao respecto, pero vamos, a intención é que aqueles pais aqueles casos nos que os dous pais traballen, pois desde o Concello facilitarlle a conciliación. Vale, unha última cuestión, a última. A ver, estivemos bastante faltos de información durante este período, que non houve pleno, nin circunstancia, nin nada, non costaba nada andarnos algún tipo de información, ainda que fora vía WhatsApp. Se non preguntamos, non sabemos nada. Se non chegamos a preguntar algunhas cousas que, bueno, a xente preguntaba, a veces a xente pregunta, casi é vergonzoso ter que decir despois, nin idea. A veces mírante con cara, que facedes aí entonces? Bueno, se non nos informan, non o podemos saber. Non costa nada. O que dixe bien, manter unhas mínimas normas non costa nada. Pero a veces se mandan outras notificacións. sí, as dificultades poden montar outras. Non sei se Iván ten algunha pregunta. No, non teño ningún. Eu tiña unha que se me escapou antes, antes de vir para aquí. Antes de vir para aquí fun a mirar porque había días que non pasaba. Sorprendeunos no último pleno que tuvemos, que estuvemos no campo da Festa de Boqueixón, e vimos 2 bloques de cemento no medio da pista. É peligroso de noite porque non se ven. Os bloques ademais están bastante cerca da... Ademais, están bastante cerca da estrada principal do rollo. E agora vinos a mirar a ver se seguían ali. A cales te refires? As que están diante da entrada de Lamejo. No campo da festa. Non hai hai 2 bloques. Diante da entrada de meu non hai ningún. No, pero dixo cerca da entrada, dicen cerca da entrada. No que na pista que viña toda a vida po campo da festa. Ali tiña uns volardos destos reflectantes. Son 2 bloques. Non, ali había 3 volardos deses reflectantes verdes con tal que estaban ali diante. Ou non? Non, eran 2. 3. Son 3 ainda. Siguen sendo 3. Un está xa revirado. Un está reventado e os outros No, eu vino revirado. Eu din a volta diante do campo da festa para saber se seguían ali. Porque antes do último pleno fixemos unhas fotos que estiño no móvil tamén. Entonces, puxéronse porque, evidentemente, ese tramo ahora non é un tramo de circulación. Xa, pero a mí pareceu moi peligroso. Peligroso é se tes 3 volardos e pasas por encima deles. Volardos pode ser que os haxa ahora. O día antes do pleno non había volardos ningún. Tropezabas no rollo. Nos daqui de arriba. Nos que hai entrando desde a parroquia, desde a aldea de Boqueixón, cando entrabas para o campo da festa, polo desvío ese que non ten. No, vindo da lá para aquí. Joder, pues... No. Eu vin que estaba revirado o rollo. Eu puxen o coche ali e fixenlle unhas fotos. Pareceme moi peligroso que haxa 2 bloques no medio dunha estrada. Ti ves de noite e... E os volardos seguían estando ali. Os 3 volardos eses... Vale, pero... Hostia, pero si tes un accidente ali e pasa algo... É responsabilidade do Concello, Pero é responsabilidade do Concello. Aínda que non é responsabilidade do Concello, estaban a canto. Collía o coche xusto e xa estaban os rollos. 6 metros. Non había máis de 6 metros desde a beira da carretera. E agora,
Ti ahora vas por a carretera de Cudeso Si veño hacia de Codeso para Bien. arriba. Podes meter hacia aquí? No. No. Podes entrar para a casa para o taller de Lamejo, pero non pode vir para aquí. Pero por que non podo vir? Porque é unha línea continua. Línea continua marcada como Hai unha línea calle sin continua. salida. Vale. Vale, de todas formas, pasamos por ali toda a vida, eu veño dali, e bato no a primeira vez que non sei, e bato no Xavi, eu parece e veño ao concello, ti paréceche que e aplaudo-vos. Escoita unha cousa, a ti Por non paréceche dicir en outra realidad, eu non son, a mí non me gustan os chismes ali de hormigón tampouco. Non me gustan, pero escoita unha Creo cousa. que no. É normal, Pero- ti crees que foi casualidade Abre unha de que tiraran, ti crees que foi casualidade, dimo sinceramente, Que? que se destrozaran os volardos que había de plástico. Eu non sei, non vin os volardos, non cheguei a ver os volardos. Bueno, pois eu digo que houve 3 e destrozáronos. Entonces, hostia, perdón pola tal, pero que a mí non me parece normal, Eu vexo volardos todos os días por aí adiante, non tiro con ningún, Non é normal, tampouco é normal que se quiten as señales diante do portugués, esas non vos molestaron. Non é, son dúas cousas. A mí tampouco me parece normal. Non son normais. Tirar con material, Andar todo o que polo sea río. tirar con material municipal non é normal. Pero bueno, Claro, a ver, non é normal. pouco a pouco tenemos que ir entrando un pouquiño, é o que decíamos antes, por outras historias, parece que non somos moi cívicos, pouco a pouco. Pero a mí non me parece normal tirar 3 volardos, porque un coche ben despistado e tira con un. Pero si queres Non con que 3, Si queres que algo non teña circulación, pareceme máis lógico quitarlle o asfalto, por exemplo, labrala e quitarlle o asfalto, que mandar 2 bloques para que veñas co coche e que teñas ali un hostiazo. É que é unha cuestión de seguridade pública. Cando se puxeron os bloques de hormigón, estaban os 3 volardos verdes diante. E os bloques puxéronse a 3 metros dos volardos. E os volardos están a 4 ou 5 da carretera. Eu o día que foron ao pleno para a elección das mesas electorais, estuvemos ali Mari Carmen, Iván e máis eu. Estuvemos ali no campo da festa, fixemos as fotos e ali non había volardos, nin o sitio dos volardos. Había 2 bloques, metín o coche e fixen as fotos, aínda que estaba ali Mari Carmen. Son os mismos que hai agora, son os mismos volardos que hai agora. Agora hai un que se desapareceu. Reventaron todo por abaixo. Os outros ainda están ali. Están así, pero están ainda ali, os volardos. E despois o bloque moveu alguén tamén. Si, outro día moveu o Lamejo co trator para arriba. Porque estaba virado. Eu vino que estaba virado, non me E fixei máis. eu toquei co trator e jurou por aí para arriba, era un caixo para arriba, porque así pode pasar por ali sin problema ningún. Vale, eu non vexo normal que nunha estrada non foi unha estrada, non vexo normal ninguna cousa nin a outra. Esa vía é unha vía, esa será unha carretera. É unha digamos, é unha vía que eso forma parte agora daqui do campo da festa de Boqueixón. Entón, estamos preparando un proxecto para cerralo. Entón, realmente, o que se fixo foi, porque como había moita xente que iba andando por ali, entón viñen os coches e veño, cando realmente ese tramo era un tramo que non é para circular por eles. Pero é que hasta os tierres das carreteras se deixa un retranqueo dali, máis que eu que se exixen tirar 2 pedras ali, a máis son 2 pedriñas que como deas son. É unha cuestión, eu estou no falando... Por eso, eu digo que se deixaron xa a unha distancia prudencial dos volardos deses reflectantes que había diante, xa se deixaron, aparte, e como eu tamén xa sabía quen pasaba habitualmente por ali, se chamei por mira, ten ollo que este sitio ahora hai isto, así que non pases por ali, esa velocidade que pagas sempre. E non bateu nunca nele. Pasaba todos os días por aí e pasaba a todas, e non se meteu nas pedras. Pois eu meteríame no rollo non, porque vías, pensando... É que xa tiñes que ver os volardos. Os volardos estuveron ali, digamos, desde que se abriu a rotonda, xa tamén tiñan esos volardos postos. E os volardos, a primeira vez... Estaban os 3. A primeira... Hai unha señal na carretera que te indica que non podes meterte, vale. Se fijas da señal, sabes que non te podes meter. Que te indica que tens que puller arriba. Pero limpiad as cunetas porque hai señales que non se ven xa, Pero hai algunhas que non, Neste hai señales que están tapadas da maleza. No, a mí non me preocupa, ni me deixa de preocupar. Non me parece normal que donde houve unha estrada por donde pasei toda a vida, que teña 2 bloques ali porque veño un día despistado e bato nel. Oiche, Xavier, escoita, estuvo moito tempo vendo os 3, igual que hai 2, hai 2 ao outro lado da pista, outro cacho que hai para... Sí. Pois había 3.
ali. Cerrando a... Cerrando a pista abaixo, non aquí arriba pegada, non entras no cruceiro para abaixo, non, alá no fondo. Había tres postos. Pero nada, xa do primeiro bum, coche por arriba, todos decidimos por eso. Pero estando os volados ali igual, pero poñeros con a distancia correspondente para non sei se ven e pasa por riba do volado, por riba do volado xa pasa un pouco máis despacio, xa o ves. E pasa o coche, pois pero pasa un poquinho, digamos, máis a modo. Todos puxeron os ollos diante, vamos, con a separación eso de 3, máis ou menos casi 4 metros, para que tuvese un marxe, se pasas os volados, pero vai ver o capaz, xa disminuye esa velocidade. Pero non, agora Poñedelle uns chalecos. Molestoulle. Poñedelle uns chalecos Sí, luminosos. bueno, eso ainda que diría mellor, pintámolos de tanto. A mí pareceume unha... Pero por eso se puxo con unha distancia porque estaban antes ainda que os volados pasábanos por onde quixeron, pero estaban a unha distancia, digamos, razonable para darse tempo. Ti pasas por encima do volado, non pasas a tal, pues vas un pouco máis para xa os ves. Por eso está, aparte, de noite, que están os estudiantes teñen a fórmula sustentiva, o sea, que realmente vense onde estaban. En fin. Non o vin normal, non me parece. No, habrá que ver algunha señal e quitar os pedras por levar as pondes e mira, vai como esa zona parece que se queda totalmente dunha persona en particular, pois quere ter a súa zona de uso e disfrute. Bueno, pois creo que non vai a ser así. Estamos preparando un proxecto para ver se se pode adecentar un pouquinho ese cacho para o uso dos vecinos. Se hai festa, se non hai festa, pois que poden estar ali sentados ou o que sea, fuera, que os coches non pasen por ali. Non sei. Pero hai que facer presupuestos e todo non se dá feito nun momento. Eu non teño nada que decir do tema, é simplemente que vas por unha estrada e non é normal ver dúas pedras, dous bloques de pedra no medio dunha pista que está asfaltada. Escoita, pero se ti ves a parte de abaixo, ves que ali hai unha liña, continuamente hai o corte na liña para entrar xusto diante da entrada de Lamejo. O resto xa está ali todo liña continua. Estamos falando dunha entrada que estuvo aí desde toda a vida. Entonces non poden mandarlle dous bloques de pedra a unha entrada porque a xente dali sabe que están o tal, pero eu, por exemplo, podo bater perfectamente no... Bueno, ahora mismo pode ser que bateses porque reventaron, porque se sacaron algún dos volardos, pero senón estaban os volardos ben visibles, Pero eu día ese, desde a carretera hasta onde estaban as pedras, collía escasamente o meu coche, o sea que non hai tanta distancia. Entonces, se ves e te metes nas pedras. Se vas agora, ves e miras e ves onde están os volardos. Si, hai dous, é o do medio que está, o do medio reventaron todo, xa está sin el, pero dous están ali, están deitados, pero están ainda ali. Os restos. E un dos pedrolos está... Aquel día non vimos resto de volardos. Por non se puxeron novos, están os tres que había, están aí desde moi bastante antes dos pedrolos, desde que se abriu a autopista. Estaban antes, desde que se abriu a pista, puxeron os tres volados ao principio, levan aí xa prácticamente... Sí. Non sei. Eu non me fixei, de feito metín o coche xusto hasta... Sí, verdes, con... Sí, que estaban e vense, pero claro, porque pasa... Pero eu metín o coche xusto hasta onde estaban as pedras, o sea, non me impideu nada anteriormente a meterme nas pedras. Bueno. Alguna cosa máis? Levantamos a sesión entonces. Gracias.